Que tal, chicos? Estamos aquí outra vez na actualidade audiovisual con Adrián Iglesias e Irene Fernández. Que tal estades, chicos? Hola. Moi boas, chicas. Hola, moi boas. Canto tempo. Ui, sí, moitísimo. Moitísimo, unha loucura. Ainda non nos acostumbramos a vernos aquí cada semana. No, No, aínda non. pero xa queda pouco para terminar, Sí. rematar. Bueno, Ay, bueno, no. pero vamos a Bueno. vivir un momento, ¿no? Exacto. Vivir aquí. Imos Carpe rematar diem. por todo lo alto. Eso. É que importa. ¿Qué traedes, oxe, chicos? Pois, mira, a pesar de que Infinity War, Avengers Endgame siga aí reinando en carteleira, temos que ter en conta, bueno, hai un par de estreas que son máis ou menos interesantes. E por un lado temos Ugly Dolls, que é unha aventura de animación para toda a familia que promete transportarnos a un mundo cheo de personaxes teóricamente feos. Pero, sen embargo, eu creo que a xogada non lle sabe moi ben tendo en conta que todos son adorables. Sí. Sí, non Sí, é sei. que a premisa é que hai Son como bebés. hai como uns bonequiños, non, son como peluches. Ajá. Sí. É o reino dos xoguetes feos. Entón, son todos os peluches moi feos según o que di na película, pero non é así. Son todos super adorables, super bonitiños. Entón, non sei a que ven o de que son feos. Pero bueno, iso. É de Disney, ¿no? Non, creo que DreamWorks pode ser. Illumination pode ser. Illumination, a dos Minions Illumination. e todas estas. Ok. Entón, é a típica película de animación así familiar, un pouco, po bueno. Para min, Bueno, os xoguetes de animación que máis medo dan son os de Toy Story cando están na gardería. Exacto, Sí. traumiñas Son da os infancia. peores, Traumiñas. Eso sí que dá Heavy, miedo. A mafia. heavy. A mafia. Os da casa do neno este do malo, do Tamén. Ryan era o. Mira, Que medo. Con animación aí dos Que? 2000 Superman. Xa, ese neno parece ser moitísimo ao de Bandersnatch, ao Sí. ao rubio. Pois sí. Ese, Ten un aire. sí. Creo que él é de pequeno. Sí, era malo. Hai moitas teorías. Sen embargo, pasamos á película The Intruder, que presenta unha historia de terror e suspense na que unha parella decide comprar a casa dos seus sonos. Todo parece ir ben no seu novo hogar, sen embargo, parece que o antigo dono non está disposto a abandonar a casa tan facilmente. O sea, unha sinopsis que teñen 100 películas a mesma. Aproximadamente. Sabes, Antena 3, domingo, 6 da tarde. Sí. Miña nai. Eu sempre, mamá, non vexas esas películas que son unha merda. Ai, Nuria, cara, que a mí me... Pero aparte, saen Sí. todas igual, non sei se é un estudio de Alemanha que se dedica a facer películas domingueiras, pero Bueno, son pode todas ser, pero- típicas así. Os me teño contado con cada cousa de estar vendo e dicir, pero que é isto? Que isto? Pero esta Que pode película ten ser? algún actor de Hollywood ou actriz ou... Ata onde eu sei, non coñecidas. Algúna cara medio coñecida sí que tiña, pero non nada moi grande Que vai así pasar tampouco. desapercibido. Bueno, Pode ser malo igual para a non, súa carreira. igual Oye, igual sorprende, non se sabe. Pero bueno, eu dixo por aquí, para a semana seguinte xa temos máis novedades, pero xa vendrá a semana seguinte. Así que por ahora seguimos coas noticias, porque os irmán Russo, os directores de Endgame e de moitas películas de superhéroes, están preparando un documental narrando a vida de Stan Lee e a súa trayectoria ao longo de Marvel. A pesar de non ser o seu formato habitual, non unha peli de acción de ficción, os fans parecen moi contentos coa idea. Non sei que vos parece isto. Ben, é que Ben, tampouco tamén. podo dicir moito porque... Sí. A ver, Está ben é ben. certo que a figura Está de Stan Lee é iso, moi respetada sobre Sí. todo. Xa non no mundo do cómic, senón agora do Oye, cine cando- prácticamente. cando morreu? Fai nada, En novembro, pode ser por ali. Sí, por ali foi en Bueno, novembro. A verdade é que unha responsabilidade bastante grande. Eso. Eu penso que sendo eles os que os encargados fan- de facelo, bueno, que está moi pode ser, ben. lo ven. Puderon conocer claro. personalmente. É bonito, é bonito, é bonito, é Sí, bonito. eso sí. E logo temos que volve Chucky, ou Mónica de Mólico, En serio? cun novo tráiler do máis escalofriante, onde esta historia clásica dos 90 tratará de adaptarse a un concepto moito máis actual e de sair atrás as posesións demoníacas. Non sei se sabedes algo da nova adaptación, Non? pero ao parecer non vai ser o típico de que o asesinan ao lado e a súa alma pasa ao boneco, senón que ten algo que ver con un hackeo ou algo así, en plan como moito máis Que hackearon informático. Sí que a Chucky. agora é un boneco electrónico chungo. Que extraño. Madre mía. Está aí pirateado e vai A a mí non matar me xente medo, por aí. Eu teño medo dos bonecos. A mí facíame moita gracia a película na que saía coa muller e co fillo. Sí. Eu non a vi de- ninguna película. Era a segunda ou a terceira, Sí. Chucky e A a familia. Era. Cantas Estaban películas todos. hai de Chucky? Buf, Buf. Des que hai Unha tres ou moitísimas. catro, algo así. Des que hai moi- Madre mía. des que Hai hai 3 ou moitísimas. 4, fai pouco fixeron de outra readaptación que foi máis ben indie, pero que non estaba mal, hace un par de anos e agora... Agora outra. Des Parece que que des que hai moitísimas é de Halloween. Sí, de Halloween hai... Cantas hai 13? De Viernes 13 tamén hai moitísimas. Moitísimas. Ujú. Pero bueno, moi ben. moi ben. Moi ben. Pois veña. Agora toca a min. Sí. Pasamos aos amantes dos xoguiños, imos falar aquí un rato. Encanta, sempre dis xoguiños. Xoguiños, son os xoguiños.
E xogazos tamén. Esta semana traímos unha chea de novas opcións para poder xogar e disfrutar nos descansos entre tanto estudo así que tivemos estas semanas, que a verdade é que Pois sí, bastante. é duro. Dura. Comezamos con un xogo bastante curioso que se titula Path to Mnemosyne. Vale. Explico vos agora. Vale, mejor. É un videoxogo do estudio alicantino de Viris Games, xogo español, que é ben difícil de describir, a verdade. Vou intentar faceros así unha idea mental, Vale. pero mestura unha experiencia xogable puramente artística con elementos de puzzle dunha forma moi curiosa. E agora vai. No xogo manexamos a Mnemosyne, que é unha meniña que está atrapada inexplicablemente nun soño don que non pode escapar. É un zoom infinito a un cadro cunha perspectiva que irá avanzando sen final e recorreremos un camiño adentrándonos cada vez máis e máis no debuxo do soño. Vale. Atopando, pois, polo camiño todo tipo de imaxes e puzzles nos que tenemos que camiñar polas paredes, cambiar de sentido, volver nos mesmos pasos, nos que... Uf. É moi psicodélico, sí. a palabra é psicodélico. O peor dos soños é que sempre agochan pesadelos. Entón, canto máis nos adentremos no soño e no cadro, pois, peores cousas atoparemos. Oscuro, vale. Poderemos xogalo en PC, PS4 e Nintendo Switch, vai sair agora. A ver, nada. é unha idea original. Sí, originales. Sí. A verdade é que visualmente parece iso, como se estiveses vendo un cadro nun museo e puideses meterte cada vez máis e máis dentro do cadro. Madre mía. Algúnha vez foses avanzando. xogaches a un videoxogo coas gafas estas de realidade virtual? Sí, Sí. xoguei. E que tal? Probei, Como foi a experiencia? probei as da Porque, Play claro, 4, sí. con ese, perdón, con A verdade é que ese xogo coas gafas gañaría bastante. debe ser Sí. unha pasada. Probei as da Play 4 e as caras, as HTC Vive, as de Steam. E que tal? Unha É pasada. unha pasada, sí, notase Non, moito. non para xogar moitas horas seguidas porque Claro. acabas un pouco... Algo que me pasou Loco. que lle pasa a moita xente que perdes o equilibrio. En serio? Sí. Nun xogo no que era de tirar unhas boliñas e tiñas como o chan feito de tablas, rompen as tablas e caes o vacío. Literalmente dache a sensación de que estás caendo vacío e caes o chan. Sí, é horrible, serio? é É horrible. horrible, é Caes o horrible. chan? Eu caín o chan, sí, caín para atrás. Eu tamén xoguei, é como que estás frente a unha plataforma enemiga e lle vais tirando, o objetivo é tirar ao chan a outro, entonces tens Sí. que tirar de bolas para que se le rompa o chan, el te está tirando a ti. E Entón, claro, nese tens momento non que te ves caindo o vacío, dis, ostras, que, sabes? E caes. Queres caer cos pés en plan, dios. Eu tamén Que tive no forte. placer de puxerme un tráiler de Alien, un xogo de Alien, Ah. era como se ti fores un xenomorfo, entonces estás como nun sitio, Guau. saes, e de repente estás no chan, empiezas a correr, é un efecto moi Eu curioso. quero probalas algunha Son moi vez. chulas. ¿Dónde as Un día probastes? probarémolas. En eventos, En así. eventos, sí. A verdade é que ainda son algo caras de comprar, pero bueno, No, están aí. comprar é raro, pero para Estarán probar, aí. Bueno, seguimos Que máis, rápidamente. Estamos con estreas de xogos nacionais e seguimos con Yuppie Psycho, outro indie español desarrollado por Baroque Decay, que é un xogo estilo pixel art no que coñeceremos a historia de Brian Pasternak, nombre un pouco raro para este mociño, un empleado do novicio que terá que enfrontarse ao seu primeiro día de traballo dun arquicoñecida empresa tecnolóxica chamada Sintra, famosa polos seus inventos que parecen cousa de magia. Como era de esperar, non lle encomendan unha tarefa normal, senón que terá que enfrontarse a unha meiga que a empresa tiña contratada para xestionar cos seus festizos a fortuna da compañía. E digamos que tras ser despedida, pois a meiga esta cabrease e di, pois agora vou contra todos os empleados. É moi curioso o argumento, moi Madre mía, moi xeitoso. Aquí os españoles innovando. Sí, ah. E tamén estará disponible para todas as plataformas, incluída Nintendo Switch, nestes próximos días. E a verdade é que ten moi boa pinta. Outro xogo español que di, eu probarei, Pode non? estar, pode estar ben. Tes ganas de probalo? A verdade é que sí. Sí, Vale. sí. Todo isto. E por último, xa hai rapidamente sí. Mortal Kombat 11. Un de morte, de loita, de guerra. Casquería, sangre pura, madre mía, combate. Columnas vertebrales. Esta saga é violenta con mayúscula, literalmente. Madre mía, Vai de darse vale. piñas cos teus colegas e reventar a columna do teu amigo Vale. e beber sangue do seu cráneo mentras que ris no seu planazo. cadáver. Sí, de esto de que lle das un puñetazo, de repente aparece unha animación de como o oso fai, pero logo seguen loitando en plan. Que normal. Esa é a Forte. última entrega de Mortal Kombat. Cabe destacar que nesta coidan un pouco máis a historia. Parece que enfrentaste os personaxes dos anos 90 clásicos da arcade Anda. que volven ao futuro. É unha cousa moi rara, pero mira, está moi ben. Ujú. Se Claro. queredes violencia pura e Se Non vos- son fan disso, Se vos pero cansades de experimentar e simplemente queredes dar hostias para desfogar Pero estos que saben, maior de 18 anos, non? Este, a ver, sí. Vale, Esperemos. vale. Bueno, Moitas chicos, grazas, graciñas. chicos. Graciñas Como a vos, sempre, un chicas. A placer. vos. Chao. Chao. Chao, chao. Así que zoom